Ola a todos. Ao noso pesar, temos que dar un comunicado. Sí. Deixamos YouTube. Era broma. Quen bordera? A ver, parvos, en realidade o que vos queríamos dicir é que imos volver ao horario Non verán. Eso mesmo. Imos subir os vídeos os luns, cada 2 semanas, cada 3, cada unha. Bueno, cada dúas. Non vai haber hora fixa, pero contade con elas 8, en punto. Pero sin hora fixa, En punto.